Boas tardes, pois aquí estamos unha vez máis na cociña e hoxe mirade que tiñamos unha sorpresa. Aquí temos con nós a Mateo, un rapaz, mira que guapo é de Boiro, verdad Mateo? Sí. De onde eres ti? De Boiro. Non queres saludar a alguén? A miña familia. Moi ben, pois xa queda saludada a tua familia e hoxe sabes que ímos a facer? Que vamos facer? Ímos a facer turrón de chocolate, que che parece? Gustache? Ahora que Sí. van chegando as navidades, Hombre. pois mira, necesito que me axudes, porque Vale. sempre teño aquí un lancrán ao lado que nunca fai nada, non fai máis que comer, sabes? Así que se ti hoxe me botas unha man, ¡Hombre! ves? Por Que che fin, dixen? por fin, alguén vai cociñar de verdade nesta cociña. Ti vai tillando voltas aí, xa verás, Benvido, porque Mateo, benvido. Benvido. Este non vai a, xa verás, non vai a botar máis que a man a comida. A comida. Turrón, ider facer turrón. Imos facer turrón, mira, estamos botando un pouco de manteiga de porco neste caso, que Moi interesante, mira, ¿no? xa estamos. Daste Mateo, conta? Non Sí. vas a empregar todo, non? Podía ser tamén manteiga de cacao, pero neste caso é manteiga de tal. E botamos chocolate negro, a mesma cantidade que chocolate con leite, para que non sea tan forte. Si nos gusta moito o chocolate negro, podemos facerlo con chocolate negro, incluso meterlle un pouco de chocolate blanco, eso sin problema ningún. O negro non sei, pero o que leva leite... Está bo, non? Bueno, moi ben, pois aí Mateo queda dándolle unhas voltas e vouche explicar porque imos a explicar trucos. Moi Porque ben. estamos, a cousa da bolsa da compra está fastidiada. Hai que aforrar. A ver, no mercado hai moitos moldes destes para facer turrón. Estes xa saben onde se poden mercar nas tendas de eso, non? Pero nós hoxe vamos a facelo máis económico, porque imos usar, pois, un cartón de leite. Un cartón de leite? Sí, sí, mira. Eu xa teño todo preparado, que pensas? Mira, imos a usar un cartón de leite cortado á metade e así este vai ser o noso molde. Fuches fino que cortache xusto pola marca para que non se vexa. Home, claro, logo. Aquí Vai artista. está todo pensado. Vai artista. Moi ben, que tal vai iso, Mateo? Ben, moi Sí. ben. Bueno, Mateo, e ti és alumno de Miguel, non? Nos seus talleres de cociña, Amigo. imagino. Amigo. Amigo. Amigo, Sí. amigo. Sí. Cociñade Hombre. xuntos. É Pois- certo que aprender de Miguel aprendese moito, non? Sí. Bueno, pois mira, el gustalle moito tamén estar ali comigo moitas veces e así, pero mira, Mateo, necesito que me axudes ahora unha cousa. Vamos a facer, aparte deste, vamos a facer aquí uns chocolates individuales. Sí. E vamos a meter uns toppings, porque non pode, o sea, non ten que ser solo chocolate e tal. Podemos meterlle diferentes cousas, xa estamos. Arroz inflado, non, Mateo? Axúdame aí, Mateo, botalle aí como falamos os toppings. Eu doulle a voltiña aquí, e xa temos isto xa casi derretido. O de todo. calucino, Mateo. Ti sabes que Miguel a min nunca me deixa facer nada. Porque non se fía de min. E a ti pillecho todo. Home, Non me porque Mateo sorprende. sei que é un rapaz serio e non sabes ti o que tal controla de dinosaurios. Oh, Non me digas. Bueno. Os meus fillos tamén están todos cos dinosaurios. Tamén se poden facer dinosaurios de chocolate, home, claro, Mateo. hai que Ah, meter sí? un molde. Que hai moldes de dinosaurios tamén. Sí. E que estás Perfecto, metendo aí? pois. Contame, Mateo, que estás metendo aí? Conguitos. Con guitos, unhas pelotiñas de chocolate, non? Sí. E imagino que por riba disto despois botarás o chocolate. Mira, Sí. vou falar un pouco, pareceche. Si, por ti todo Pero falas. déxeme falar con Mateo. Vou botar un pouco do arroz inflado este aquí e ahora deixo saber que falen. Eu Mira, sigo por non traballando. deixar non me deixe nin falar, é unha cousa espectacular, Bueno, é increíble. bueno, No, solo para recoller cousas. Queres que recolla sobre sí. isto, veña? Podes falar con Mateo tamén mentras tal, porque podes facer dúas cousas a vez. Mirade que pinta xa está tendo isto, Buah. Isto é estupendo. E iso vai ser un turrón tipo desta marca tan coñecida por todo o mundo, non? Sí. Que empeza por su e acaba por... Ar. Por ar, correcto. Ese mismo. Pois, Pero é caseiro. Caseiro. Recordamos que só Claro. hai chocolate negro, chocolate con leite e flocos de arroz, non? De arroz, existe arroz. E logo un pouco de manteiga. Moi Moi ben, bote uns poucos destes tamén noutras. E aquí que tes, Mateo? Froitos secos. Frutos secos. E tamén unhas Isto- uvas pasas, non? Sí, unhas pasas e frutos secos. Mirade, xa o temos, Vou apoiar aquí, xa temos a mestura do chocolate, mirade, impregnado todo o arroz este que está así suflado, está hinchado, e xa o temos aquí listo, mira. Pois agora vamos a facer primeiro este turrón, que sería o a barra de turrón, pois No tradicional. molde caseiro. Sí, totalmente caseiro, mira. Eu estou tomando boa nota porque isto ademais está super ben para facer cos nenos, Para non? facer cos nenos. Eu vou facer na casa cos meus fillos, Mira, Mateo? un día como hoxe que está de choiva, que está todo o mundo na casa, véndonos a nós, poden estar véndonos a nós e facendo unhas No, galletas. tamén poden acabar de vernos a nós, Miguel, Tamén. e despois xa se porán a facer o turrón. Ou facelo Tampouco hai antes. que facer todo de golpe. E facelo antes e estar E despois, comendo churro mentre nos ven. Esa gustou. Aí estamos. Esa gustou. Mira, xa temos aquí, mira. Uf, que complicación,
Que A verdade combinación, que cousa máis difícil. É sinxelo. Así. E desto, xa sabes que aquí, na caixa máxica, temos... Que maravilla, Mira, que maravilla. a outra parte do noso turrón. Podémoslo E probar, temos non? aí. Ou non. Ou non se pode De tocar. momento no. Tranquilo que ainda nos quedan uns minutos. Agora está aquí Mateo. Mira, preparando isto, imos a rechear estes individuais, vale? E así facemos uns individuais que teñen, cando lle demos a volta, pois uns van a ter as bolichiñas por outro lado. E a ti tampouco che deixa probar nada cando estás cociñando con ele. A mí me deixa probar. Home, É increíble. Pero que... É increíble. Dille, aquí hai niveles, Hai, verdad? increíble. Dille, ti e máis Sí. eu somos amigos. Miguel Mosteiro. Leva aquí 4 días eu que... non sei que non sei. dicirlle, Mateo, non sei que dicirlle. Bueno, mira, eu xa estou con isto cheo e agora para ti xa teño unha sorpresa, Adrián. Teño Home. unha sorpresa para ti. Contame, Pois- non será recoller o cacharro que acabaches de empregar, non? No, home, non. Vou ser hoxe mellor contigo. Vou, mira. A ver se Teño é aquí. certo, veña. Aí está. Perfecto. Isto xa o teríamos. Agora só tiñamos que guardar estas dúas cousas Na neveira. neveira. Perfecto. Está boa, Un mínimo de 2 horas. E agora vai a sorpresa boa. Mira, ve. Axúdame aí, Mateo. Aí temos. Mira para aquí. Aquí temos o noso turrón de chocolate ben feitiño e temos máis sorpresas, porque temos o noso turrón de Hora Galega. Increíble. Estade todos atentos próximamente nas mellores tabernas de Galicia. Turrón de Hora Galega. É ben bonito, Mateo? Sí. Vale, cal che gusta máis a ti? Veña. Mateo, escolle un. Que probe Mateo primeiro. Sí, escolle un. Que probe el primeiro. Ese, non? Eu mentre vou arranxar isto aquí un pouco e parece que está así un pouco feito por un Eu vou probar semiprofesional. o mesmo que vai probar Mateo. Home, claro. E vouche dicir unha cousa. O domingo que ven, Mateo, imos cociñar ti máis eu. Deixamos a Miguel aí fora Un día que se me descanso tampouco non pasa nada, Pero mira, No, sin Miguel non facemos nada, pero, oye, espectacular. Chicos, ímolo probar, veña. Lamela, que Lamela non se preocupe que despois baixamos un pouquiño. Bueno, Xa veremos. xa veremos. Oh, eu quedo con este,